celebrando tamén a magnífica evolución que están tendo as cifras do Camiño de Santiago. A día de hoxe, onte mesmo, se superaron as 170.000 compostelas. Sempre aproveito para recordar que deberíamos engadir un 30% o número de compostelas de peregrinos e peregrinas que, por as razóns que sexa, non piden a Compostela. Por lo tanto, 170.000 máis un 30% máis xa daría máis de 200.000 peregrinos este ano, que ademais se produciron, xa temos explicado outras veces, prácticamente a partir do mes de suño, especialmente de suño. Os primeiros meses non había mobilidade e, polo tanto, as cifras de peregrinos eran testimoniais. Recordo 16 en febreiro, apenas 40 en marzo. Por lo tanto, estos 170.000 Compostelas, 200.000 peregrinos, o que volven a acreditar que temos magníficos embaixadores que, cando volven aos seus puntos de orixe, falan de Galicia como un destino seguro e como un destino, volvo a insistir, de moda no mellor dos sentidos. O plan de Vigo tivo unha valoración por parte da Xunta de Galicia de 63 e por parte do Ministerio de 62. O plan de Coruña tivo unha valoración por parte da Xunta de Galicia de 68, por parte do Ministerio de 64. Por lo tanto, non aptos. Non pasaron de 70, igual que outros. Parece que, eu non sei se lles molesta, dos plans da Diputación, o mellor é que son do futuro novo responsable do Partido Socialista en Galicia e algúns membros do grupo parlamentario lles molesta que a Diputación de Coruña lle déramos dos plans, e non se explican estas reaccións, esta defensa que vostede fixo dicindo que como nos atrevemos a discutir a opinión que, insisto, nos deixou perplexos de toda unha Secretaría de Estado que se descolga con a nota luns dicindo, pois, efectivamente, o que nos anunciou aquí a señora Gallego, o que xa intuíamos vendo algunha reacción a partir do fin de semana, que algunha chamadiña debe haber por aí, e o secretario de Estado de Turismo sale o luns dicindo que as valoracións non queren decir nada, que un plan non teña puntuación mínima e se declarado non apto ou non encaixe nesta tese turística dunha comunidade autónoma cando falan de gobernanza, eso, que a última palabra a van ter eles. E que o mellor era algunha sorpresa, e que o mellor era algunha cousa que estaba valorada obxectivamente algún plan e que, polo tanto, merecía que se dera para adiante, pois non vai poder ir, ou polo menos hai esa incertidume. Que lle parece, cando máis falamos de plazos curtos que hai que executar? O propio Ministerio nos decía que había que ir rápido nestas valoracións, ser obxectivos e dar aí para adiante. Pois ahora todo está en cuestión.